espectacular. O único que unha vergoña para este país é ter un presidente que ten como amistades a narcotraficantes. Un morto, o señor Manuel Cruz, e outro na prisión, na cadea, condeado efectivamente por delitos graves. Esa é a única vergoña. A única vergoña é que mesmo saiamos na prensa internacional por termos un presidente que as súas amistades ou se pon ao caro dos narcotraficantes, dos capos da mafia e non das persoas que sufriron as consecuencias da droga. Esa é a única vergoña para este país. Non é este grupo parlamentar, é vostede. Vostede, ese César que minte permanentemente diante desta Cámara. A pregunta era sincera, señor presidente. E quedou reflectido, mentiulle a este grupo parlamentar, mentiulle a Galicia cando dixo que estaban destruídos os expedientes, minte hoxe, porque sabe perfectamente que aquí está, xa hai unha norma que regula os arquivos deste país, señor presidente, deixe de mentir, non é necesario que faga unha lei, xa temos unha norma. Acaba de decir, ademais, que efectivamente os historiais computaban e constaban nos hospitais de Galicia. Efectivamente, a pregunta é, señor Feijóo, destruíron ou non os expedientes entrellados dende o Sergas con Marcial Dorado? Díganos tan só unha verdade, porque o que é certo, señor presidente, e nos sumamos a ese espírito seu de honestidade e honradez, que cando un presidente minte, como dixo, nos pasados tempos, debe dimitir. E volvo a dicir, nos respectamos os 41 deputados que teñen nesta Cámara. Que pase o seguinte, señor Feijóo, pero vostede, coa súa relación con un narcotraficante, non pode seguir presidindo este país. Díganos dunha vez por todas cal foi a razón pola que mentiu dicindo que estaban destruídos eses expedientes, porque sabe que, se iso é certo, señor Feijóo, estaría cometendo un delito. Só sabemos que había neve. Neve seguramente no sentido da agua. Esas son as súas palabras, non as nosas. As súas amizades perigosas. O narcotráfico. Vostede o carón dos mafiosos. Vostede a carón dese señor que fixo un ingreso multimillonario. Moitas gracias, señora Díaz. Remate, por favor. Estaba efectivamente da man de Marcial Dorado. Diga a nosa.